Con ocasión da interpelación do pleno da semana pasada, xa dixen que en líneas xerais coincido coa preocupación dos autores e, lóxicamente, tamén coincido con esta moción que concreta a interpelación en propostas. Reclamar que a Xunta recupere o diálogo e escoito o sector vendo de incorporar as demandas razonables tanto na modificación do PDR como en toda a normativa que afecta o sector forestal. Simplificar a normativa para a obtención dos permisos de corta, establecer compensacións para os afectados polas restriccións derivadas da plaga dos piñeiros e reconsiderar a política de extinción de incendios. Paréceme todas medidas que merecen o meu voto favorable. Só no que se refire aos permisos de corta, penso que precisa introducir unha precisión que, aínda que poda sobreentenderse, non sobra facela explícita. Por iso, presentei unha demanda de adición para que quede claro que a necesidade da que simplificación normativa non supoña diminución da protección de especies ou espacios protegidos nin bens públicos como camiños ou estradas. O Grupo do Partido Popular que sostén ao Goberno da Xunta seguro que se vai opoñer a esta moción, porque xa vimos que están encantados coa capacidade de diálogo da conselleira e non vai a permitir que prospere nada que poña en cuestión os grandes acertos do Goberno Feijó. Persistirán en gobernar de costas a todos e todas, agás os seus intereses persoais particulares de partido ou das grandes empresas que a quen se deben. O descontento do sector forestal, os problemas do sector forestal, importalles pouco. Se poden facer algúns xestos en mudar a política, faránno, porque estamos en ano electoral. A crise do sector forestal importalles tan pouco como os desafiuzamentos ou o sufrimento dos enfermos os que deixan sin medicinas. Que, como xa dixen na interpelación, que as ramas de actividade que integran o complexo productivo forestal están a decrecer dende o inicio da crise a unha taxa media do 7,9% fronte ao 1,2% do total da economía. A facturación conxunta da industria da transformación da madeira supera en Galiza os 1.600 millóns de euros anuais. A cadea principal de transformación da madeira supón, segundo o IGE, en torno ao 2% da economía galega, se falamos de valor engadido, mentras en termos de emprego, este peso é do 2,3% do total e do emprego industrial do 12,3%. Tampouco lle importa nada e tampouco lles preocupa que a industria de base forestal represente máis do 30% dos estamentos industriais. O pouco ou nada que lles importa reflíctese no grado de execución e inversións productivas no monte, o 40% do previsto nos xa raquíticos orzamentos adicados á economía productiva. A explotación racional do monte traerá riqueza ao noso país e industria e poboación ao medio rural. Inda que sen confianza ninguna, debo reiterar a miña petición de diálogo ao Goberno. Pero diálogo de verdade, exercendo a escoita activa, evitando calquera predisposición a discrepar, tendo como obxectivo acadar un acordo nacional en política forestal, no que estean implicados todos os axentes con intereses no tema. Concellos, organizacións agrarias, patronal do sector, sindicatos, organizacións ecoloxistas e o propio Parlamento de Galiza. Un acordo con obxectivos concretos e medibles e con apoio institucional e orzamentario que fomente o peche do ciclo productivo da madeira en Galiza dende o sector do moble ao papel. Pero seguramente seguiremos a contemplar a incapacidade do Partido Popular para o diálogo nesta Cámara e fora dela. Unha incapacidade para dialogar que pon en perigo non solamente a creación dunha potente industria dependente do noso monte, sino tamén unha total incapacidade de diálogo e de acordo para garantir uns servizos contra incendio que realmente se dediquen á loita contra incendios independentemente dun servizo de prevención de incendios indispensable no noso país. Porque en Galiza, se hai máis incendios, non é porque seamos máis incendiarios. Ten que ver coas políticas que se toman, coas políticas forestais, políticas preventivas que non se aplican no noso país e que, ademais de crear emprego, xerarían tamén riqueza no noso monte e ganaríamos en biodiversidade. Seguramente seguiremos sin ser capaces de dialogar co Partido Popular, non porque a oposición, os sindicatos e as asociacións agrarias e empresarios non sepamos, sino porque temos un goberno incapaz de escoitar.
e se algunha vez acordan, non cumplen. Lembrolles o que dixo Confemadera públicamente: o goberno galego incumpre sempre o acordado. Isto é o seu modelo de goberno. Esta é a súa preocupación pola xente e pola economía do noso país. Nada máis que afirmar o noso apoio a esta moción. Grazas. Grupo Parlamentario de...